podemos entender moito de como é a nosa cultura e que tipo de paisaxe temos a partir das nosas necesidades de determinado tipo de componentes químicos. Eu teño dos grandes hobbies como válvula de escape. Un é o windsurf e outro a música. A xente di, te axuda para a cociña? Sí, porque me lonxa dela. Jo, Pepe, moitísimas grazas por convidarnos á túa casa para facer estes referentes. Bueno, podía ser na túa casa, a casa Manuel, Sí. E quedou aquí. Para as dúas seguintes, Vale. podemos turmarnos e facelo nas tres casas. Xa puxen ahora a miña. Ahora toca vos a vos. Tócanos a nos. Para a seguinte facémola con churrascada. ¿Ves? Perfecto. Sí, home, cociñeiro xo temos. E materia prima boa tamén. Xa estamos. Eu sempre digo, aquí tratase de esclavizar. Isto é curioso. Cando un abogado chega a túa casa, non dis, aproveitando que teño un abogado, me vai solucionar as cousas. Ahora, cando chega un cociñeiro é, vas cociñar. Sí, de paso, é verdade. De feito, a min pasoume cando soubemos que iba de ser vos os referentes deste capítulo, estive pensando, a xente normalmente presentase con nome, cargo, pues, o típico letreiro que sai nas televisións e nas grafías, e que non tendes, ningún dos dous se pode describir cunha soa palabra, porque temos a un comunicador, mestre, divulgador, escritor, investigador, a un cociñeiro, músico. No, cociñeiro, músico, non insisto, eu sempre digo, todo músico é o que se pon en riba dun escenario, Pepe. E o fai solventemente, e ti es ese. Por aquela entonces, todo cociñeiro que se pon diante de unha cociña. Depende do resultado. Entonces non condicionando, o sea, o sea que para o músico no fai falta esperar un resultado, pero para o cociñeiro sí. Xa dixen con un bo resultado, eso maticei no despois. Escritor é todo aquel que se pon diante de unhas cuantas follas. Eses son escribintes. Pero que en sí mismo é certo, o sea, que o que che define? Acción de facelo ou resultado? Sí, pero eu pensaría, eu realmente creo que moitas veces o que te define é como os demais te ven. Porque hai moitísimos sempre desencontros entre é que os que somos artistas, etcétera, e dices tú, non o sabes ainda. Eu creo que depende moito realmente, ao final, de como te consideren os demais. E iso é o que xenera moitísimas veces moitísimas frustracións, non? Entre un considerase algo, pero a xente mellor o ve de outra maneira. E ademais é moi típico, cando tes moitas facetas, claro, a xente moitas veces te quere ver por unha ou te quere ver por outra, depende da corda que teñas, non? Entón, creo que temos que a xente temos que asumir que temos moitas naturezas, que temos varias personalidades, non? É dicir, é que según estemos nun lugar ou noutro, pois acabamos tirando dunha baralla ou acabamos tirando doutra, non? Por exemplo, no caso de Pepe ca guitarra, parecía todo indicaba que iba a ser cociñeiro, os seus pais tiñan xa esta casa e demais, pero non. E de feito da guitarra, non sei se se escoitía dicir algunha vez, que creo que me axudaba a ligar, porque como era un pouco feucho, tocaba a guitarra e entonces ligaba un pouco máis. Exacto, home, eso... Sempre unha boa motivación, Era un truco fantástico, maravilloso, ahora se podo contar, porque xa... Ahora, por xa non ligo, o sea, xa non pretendo, entonces dame igual, despois xa podo contalo. É dicir, que se me vedes tocando a guitarra, xa está ligando outra vez, non é esto, non. Pero claro, cando eres un chavaliño era algo super chulo, ¿no? Porque, chegar unha guitarra, non sei que te digo, pues isto é un recurso fantástico, que queda feuchiño, digo, isto vaime maravilloso. Entonces, durante moito tempo, utilicei, ¿no? Con moi pouco éxito. Pero con ánimo de ser músico, independentemente do tema amoroso. Con ánimo de ser músico, sí, o sea, eu creo que sí me hubiera gustado, o sea, sí me hubiera gustado porque é un mundo que sí me gusta, que me entrete moito, pero vamos a ver, pero teño clarísimo, para mí agora é unha válvula de escape, fantástica, o sea, eu teño dous grandes hobbies como válvula de escape, ¿no? Un é o windsurf, que é este rollo de natureza, vento, mar, auga, non sei que, maravilloso, e outro, a música, que me vade moitísimo,
me axuda, entonces é fantástico. Pero eu creo que axuda, o sea, a xente di, te axuda para a cociña? Sí, porque me lonxa dela. Eu non sei se ti sempre quixeches dedicarte á comunicación. De que querías ser ti de pequeno? Pois eu de pequeno quería ser químico. Sí, pero porque supoño que me entregaba moito a composición das cousas e digamos, nos meus primeiros recordos lembro eso de que me preguntaban que quería ser químico, pero creo que en realidad decía que quería ser químico porque non sabía moi ben que o que me interesaba eran as pedras, non? E o pasado. Entonces, realmente empecé sempre, a mí sempre me gustaron moitísimo que era mirar para o pasado. A miña avó sempre me dicía, vouche comprar unha leira chea de pedras. Claro, decía, para mí me gustan as pedras postiñas, non calquer tipo de pedra, non? Pero sempre tive moi claro esa parte do pasado. O que non tiña tan claro era a comunicación. Gustanche, as pedras non, gustanche os muros, cando están postiñas. Efectivamente, gustábame, sobre todo que nos podían contar as pedras, pero non teña tan claro o mundo da comunicación. Digamos, cando estaba no instituto, que estaba en Madrid, nos fixeran un test e me acordo que para ver un pouquiño que carreiras, para aconsellarte que carreiras tiñas que podías coller e tal. Entón era un colexio de curas e os curas me decían, no. A mí tamén me fixeron. E todos teñamos moitísima vocación. Pois a mí me recomendaban que fixera dereito. Es que cando me dixeron, a verdade é que era o que menos se me ocurría a min era dereito, a verdade, non había moito, non? Entonces dixe, no, pero a mí me podía interesar outras cousas, contar cousas e tal. E realmente o único lugar no que eu me vía que podía estar un pouco en todas partes, porque me interesaba todo, casi era o xornalismo. É dicir, me interesaba que podía preguntar de todo e podía chegar a moitos sitios diferentes. Entonces, ao final, escollín, digamos, como vocación principal esa, pero porque me gustaba contar cousas. Pero sempre, fíxate ti como final, é dicir, empecé facendo xornalismo, pero acabei volvendo a vocación das pedras e incorporei as dúas cousas. Sí, porque estuveches en varias excavacións arqueolóxicas, esa cousa de investigación do pasado a través do inerte, quizáis, sí que che causa moita curiosidade. A veces os meus amigos arqueólogos me din, ti por que non acabas a carreira e tal, faz arqueólogo? E dicen, por que non te das conta que o que aporto neste equipo é facendo o que fago eu? É dicir, non facendo o que facedes vos, que sodes moi vos, pero realmente o que eu aporto é facendo como contando esta historia, intentando contala, entendéndoa. Entón, sempre lles digo, é dicir, que o interesante é que hoxe en día nos podemos achegar as cousas desde moitos ámbitos diferentes e facer historias moi distintas, non? E combinar saberes. A mí me flipa poder combinar saberes. Sí, no caso de Pepe, criándose como se criou, entre os fogóns, que esta casa ten ahora xa 61 anos, non? Este ano cumpre 61. Madre mía. E como acabou aquí case sen querer? Non sei, ti de pequeno non trasteabas castixolas, non te poñías a ver como se facían as receitas. Primeiro acabo de quedar fatal porque non tuven eses profesores que veían dentro a túa vocación, sabes? Que vos iba a preguntar como era como esas probas ou ese test ou que facían, ¿no? No meu caso eran para ver a túa 3 vocación. días. Fíjate, cando estabas dicindo eu quería ser químico, digo, lástima, porque sabes o que reclamo sempre eu que na parte da cociña e que nos falta a parte da ciencia. Entonces eu apoio moito, a veces cando charla sobre peixes, mariscos e tal, falo moito de un biólogo co que eu falaba e que me explicou como viven, como se compoñen, como son as estructuras, as cadenas de proteínas. E de pronto empezamos a entender a cociña. Eu empezo a entender a cociña porque cociñamos a certas temperaturas, non sei que, gracias a este biólogo. Por eso digo, sempre estou buscando un químico aquí próximo, non? Un químico aquí próximo para que me explique cousas. Tenéiseme 5 ou 6 anos, se me poño. Pues claro, sei que unha que che gusta contar, divulgar como comunicador, perdón. Logo, sei que che gusta a gastronomía, ¿no? Porque de feito durante un tempo estuveche bastante vinculado a ela. E supoño que sigues dun xeito ou outro, sigues, ¿no? E digo, se hubiera sido químico, hubiera sido perfecto, porque, é que cada vez que facemos algo, que eu o que sempre explico, cada vez que facemos algo na cociña, provocamos unha reacción ou física ou química. Entonces, non ter ese coñecemento químico do que estou facendo, non? É desastroso porque entonces estou facendo cousas sin entendelas. Estou repetindo unha receita, non? É dicir, algo tan sencillo como unha mayonesa e unha emulsión de dúas cousas que se repelen, grasa e auga, non?
Vale, entonces, claro, a química é a que nos enseña que hai moléculas tensioactivas que son capaces de agarrarse a unha molécula de auga, a unha de grasa, entonces se unen, se emulsionan aí, porque si non sería imposible que se unisen, se poden mezclar pero se separan. Entonces podríamos entender, entonces digo, vale, entonces, ¿dónde hai moléculas tensioactivas? O sea, xema de ovo, vale, pero tamén resulta que as hai nas ostras, en as ameixas, en as navallas. Entonces podemos facer unha mayonesa sin ovo unindo con unha navalla, porque é molécula tensioactiva, é capaz de agarrarse a unha molécula de cada. Pero isto é a química, ¿no? Entonces digo, é maravilloso, eu son, o sea, super curioso, todo eso busquei química culinaria, busco libros, pero quero ter alguén ao meu lado, non a Erdetis que está en Francia, sabes, que é maravilloso, pero... Un antropólogo que se chama Marvin Harris, que o home fixo nos anos 70 unha serie de libros nos que se daba conta de como, de alguna forma, a alimentación e a cultura estaban tremendamente conectados. Entonces, por exemplo, él analizaba, por exemplo, os ritos, determinados ritos que había nas culturas mesoamericanas, en la cultura maya, sobre todo, en a cultura azteca, por la falta de proteína. Por la necesidade de procurarse proteína, ¿no? Entonces, moito podemos entender moito de como é a nosa cultura e que tipo de paisaxe temos a partir das nosas necesidades de determinado tipo de componentes químicos, ao final. E é unha lectura absolutamente diferente, pero todo, é dicir, ti non podes entender, por exemplo, a paisaxe do viño en Galicia sin saber que esa xente necesitaba calorías producidas de maneira relativamente barata e en pouco espacio. Entonces, por que non necesitaba? Porque tiña moito traballo físico, necesitaban enerxía, necesitaban forza e necesitaban producir viño, que ademais era o que podían beber nunha zona na que as aguas estaban moi contaminadas. Entonces, ao final, non, o que somos química. Bendito sea. E a capacidade de entender todo eso nos axuda a entender todo o resto do que somos. E por que somos agora así? En as casas, en as familias. Non sei cando pensades, o que acabas de decir, a miña avó decía, viche comprar unha abeja chea de pedras. Non sei de quen tirades, a quen vos ven a cabeza cando algo sucede, cando queredes remedar a frase de alguén que vos marca. Na vosa infancia, que mamastes aí, na casa? Home, a mí, mira, que me preguntabas antes, ti xogabas pois nas perolas e tal? No, realmente no. Inda que, bueno, sí que xogábamos un pouco pois, nos restaurantes, os meus irmáns e eu, porque axudábamos a meu pai a repasar os platos, as copas, cousas así, medio de hobby, medio de castigo. Vamos a deixalo. Espera, vamos a deixalo na parte romántica. Era como o noso xogo. Sí, bueno, era como un aprendizaje e de saber o que é a vida. Vamos, pero... O maravilloso xogo de secar as copas. Super divertido. Que xogo máis divertido. Pero, inevitablemente, inda que non estuvera metido dentro das cociñas, pero sí as veía e as vivía, porque eu sempre digo que eu nacín nun restaurante, sabes? Entonces, eu nacín e crecín nun restaurante, entonces eso está aí. Entonces, a hora de buscar os referentes, inevitablemente, ademais, ahora que me dedico a esto, pues meu pai e miña nai, para min eran os meus grandes esos referentes, porque aparte dedícome a esto. E daste conta despois, cando... Pues como eso, como das frases dos teus profesores, ¿no? O sea, te acordas do que teu pai decía, o citas, o nomas, o nomeas, o contas, o repites, ¿no? Meu pai, miña nai, non sei que, sin darte conta, ¿eh? O sea, eso é o mellor de un referente, dos que non te das conta. Ti sabes que me doy conta que cada vez me vou parecendo máis ao meu pai, por exemplo, de que cando me cae algo chan, eu sempre digo, dai non pasa. De repente, desde hai 2 anos ou 3, empezo a decir esa frase. Digo, Deus, estou convertíndome no meu pai, que é un fenómeno así, ¿no? Eu a verdade é que cando miro para atrás, eu teño unha noción así como moi longa da familia, o sea, lembro, teño os meus pais, o meu irmán, que tamén aprendo moito del, aínda que máis pequeno, pero aprendo moito del. Despois tiña os meus avós e despois ainda recordo, eu tiña unha casa que supoño que era como a casa de moitos ou as casas, porque eu son vilego por un lado, son da Porra do Caramiñal, e ser vilego é unha identidade que en Galicia está moi pouco formulada, pero que é real, porque eres un pouco do campo, eres un pouco de urbano, é dicir, unha persoa dunha vila eres un pouco as dúas cousas, ou un wannabe, non? É dicir, por un lado, pero era un pouco eso, e por un lado era un pouco mariñeiro, un pouco de campo e un pouco urbano.
no? Entonces, por un lado era Pobra Camiñal e por outro lado era Palmeira, super barbanza a tope. Entón, vivía como mundos distintos. E tive a sorte de poder vivir mundos distintos. A familia dos do meu pai era unha familia como moi asentada no tempo. Era unha familia de labregos, pero na bella idea de labregos galegos cun mundo cheo de ritualidades que a veces son invisibles. Cando morreu o meu avó, entón eu me sentei na cabeceira da mesa a partir dese momento, porque era o neto máis vello. Entonces, hasta ninguén me falara dese ritual, pero o ritual estaba, ainda que parecía que non era un ritual porque era como unha cosa natural. Entonces, por un lado vivín ese bello mundo con moitísima tradición oral, con comidas interminables, con sempre cheas de marisco na casa matriz. Que a casa matriz un concepto que se perdeu, que era a casa que reunía toda a familia que estaba ao redor. É dicir, era como os cuartéis generais da familia, non? E por outro lado, vivía era dunha familia, na familia da miña nai, que se chamaban os cocheros, porque tiñan unha dirixencia no século XIX, tiñan unha taberna no século XX que tomaba os callos Valle Inclán, e era un mundo moito máis vilego, no que había un patrón de pesca que andaba en Terra Nova, e volvía, e eran mundos diferentes. Entonces, cando eu penso nos meus referentes, realmente todo ese mundo, me veñen de 50.000 sitios diferentes. Entonces, obviamente, están os teus pais, pero sería quedarme moi curto se pensase nos meus pais e non pensase, por exemplo, nos meus avós, ou en tíos, ou en señores que aparecían por ali, que pasaban, de repente tardaban un mes en aparecer, e cando aparecían estaban 5 horas sentados nunha mesa, tomando café, comendo centolas, e marchaban e non volvían, pero o que dicían te quedaba a ti, co cual eu creo que ao final as persoas hoxe en día tendemos a vernos como individuos e en realidad somos parte dunha cadea. E somos un produto dunha mistura e dun enriquecemento de anos. Sí, sí. E de cousas que é o que dicías ti, que ni siquiera eres consciente, cando dese referente que o tes metido dentro e non sabes nin como chegou aí. Pero creo que ese é o mellor referente, O sea, o que non eres consciente, pero che vai calando e despois sae. Sabes, para mí ese o... Sí, por exemplo, noto moito cunha cousa que sempre me din, pero ti onde sacas eso? Que é predecir o tempo. Sen que che doian os osos, de momento, non? Si, por agora non. Pero eu estou mellor non. Entonces, o teu referente era Pemán. Pemán ou Pemón Bouzas, que era enfrente, o presentador que era enfrente da casa dos meus avós. Pero eu estou no monte e de repente vexo algo así, nunha hora está chovendo. Está chovendo. E iso ven de estar horas cos meus avós. Pero acertas, que é o importante, porque eso decímelo calquera, pero acertas. Acerto, e non, se me preguntas por qué, non o sei. Pero estou convencido que por estar con meus avós no Porto ou na praia, escoitando eu de pequeno, acabei adquirindo algún tipo de coñecemento secreto que ten que ver con Pues eso. mira, vou a facer igual que cando chega un cociñeiro a casa, vas a cociñar, mira, é que dentro de 12 días é por de América, como ves o tempo, sabes? Como si me vai adiantando 12 días, igual temos que sacrificar un carneiro ou algo así, porque... Sacrificámoslo, non hai problema, sabes? Eu cociño, sabes? Que non hai pega. Abrimos las neveiras. Directamente. Bueno, temos non somos aínda o suficientemente maiores para considerarnos maiores, pero sí temos un tempo vivido como para facer un pouco de repaso. Claro, sabes que según vas cumplindo anos, ese maiores o vas subindo ese listón, sabes? Non, ainda non somos, Xa sabemos O que pasa na hostelería foi aquí unha cousa pública. Ese sitio nos que te siguen chamando chicos, que queréis, chicos, que queréis ir este chico, gracias, no? Grazas, pero a ti non che pasa, bueno, miña nai, por exemplo, segue dicindo, atopime con esta chica que estudiou comigo. Esta chica, sí. E entonces eu penso dentro de min, si estudiou contigo, se cadra chica. Porque era chica non cando é, estudiou pero con na ela. súa cabeza segue sendo unha chica. Claro. E iso, bueno, mentras siga así, a mí non me molesta. Molesta algo de señor, señora, chico, a mí non me importa nada. No, a mí que o tratamento que me apliquen. A mí pásame pues todo eso. Moitas veces señor, moitas veces estos chicos, pues me vale tamén. Sí. Dicíamos que temos unha idade polo menos suficiente, aínda que non se nos poida considerar veteranos en case nada, pero para se quedar a mirar atrás e decir, bueno, pues hai 20 anos, canto cambiaron as cousas. Falo das cociñas e falo das aulas, porque agora falaremos de como ves agora o alumnado actual, ti que os tratas con cariño e con mimo, que cuidas vocacións e todo o que se poda transmitir, tamén nas cociñas. Ti fuches dos primeiros que innovaches e que empezaches a cambiar algo as cousas. Había, sí, pequenos, tímidas iniciativas, pues era de Toñi Vicente ou de bueno, sí, hubo. de Casa Pardo. Sí, pero, hubo antes, claro, o sea... pero de 20 anos ata aquí, Toñi... e xa non falo só dos traballos. A Galiza que coñecemos. Inda de un saltiño. Iba a decir, mira,
iba a decir esa hora, a cociña cambiou, evolucionou, pero o comensal moitísimo máis. Moitísimo máis, e nunca falamos delo, sabes? O sea, a cociña sí, pero o comensal tamén, senón que, se non sería imposible que nos estuviéramos aquí, pero que nestas mesas sentanse avós de 70 e 80 anos e comen, o noso menú. Isto era impensable fai 20 anos. Era impensable. Entonces, ese maior cambio que o noso, moitísimo maior. Porque unha persona que levaba 60 anos comendo dun xeito, que nunca imaginou que, pues de pronto, un cambio, moito máis loable. Moito máis significativo. Sempre digo que nos damos conta que Galicia é un exemplo de como, porque é certo que somos xente moi arraigada nas nosas costumes, tradicións, nosas formas de facer, de ver, de comer, no? E de pronto a sociedade galega evolucionou moitísimo máis. Claro, porque hai a costumbre de confundir arraigado con estático. Exacto. E a sociedade galega é moi arraigada, pero non é nada estática, nunca foi, No. Ti ten conta que a principios do século XX, por exemplo, cando o campo era un espacio agrario, pero de repente en Inglaterra empezou a haber demanda de carne. Todos aqueles labradores que teñen o campo non dubidaron nada en cambiar o seu modelo productivo, empezar a producir gando para mandar para América, para Inglaterra. É dicir, e que fixeronlo en 5 anos, en 4 anos estaba cambiando totalmente a estrutura do campo. E logo vou cambiar. Entonces, Galicia é unha sociedade moito máis dinámica do que parece. Eu creo que este condicionante tamén de ter o mar era unha vía de comunicación con moitas culturas moi distintas. Entonces, ao fin, isto tamén nos fixo, de pronto, recibir moitas cousas, e somos moito máis aceptamos moito máis eses cambios, evolucionamos moitísimo máis rápido, e moito antes que, o mellor, sociedades un pouco máis aisladas, inda que parezan que non, a Mancha, non quero ahora que me critiquen, pero é un análisis, é dicir, é unha sociedade onde hai menos cambios, e aquí había moitas esas vías de comunicación, o mar nos facía enfrentarnos a moitas culturas, esa comunicación a Inglaterra está ao lado por mar. Sí, quero dicir que en canto empezas a rascar ti ves que a sociedade galega se transforma con moitísima facilidade. Incluso, por exemplo, o tema da migración, é dicir, que sempre se pende como un tema de pobreza, os historiadores teñen moi claro que hai unha diferencia, é dicir, non emigra emigra quen pode emigrar. É dicir, porque emigraban para mellorar e para construir aquí un futuro mellor. É dicir, para comprar leiras, para iniciar unha empresa. A emigración non era fuxir, era investir moitas veces. Era investir, era sacar, xenerar de onde había para poder construir estructura aquí. Entonces, a veces temos que mirarnos de outra forma con eso. Pero con respecto ao que dis, eu teño unha anécdota de cando conocín a Pepe. No ano... Se cadra debo ser polo Pepe por ano 2004 ou así. Eu creo que a primeira vez que villemos por aquí... 2004... Por aí sería, Xa estaba isto reformado? Sí. Entonces, entonces podía ser 2004, porque foi no 2003. Acababas de coller case a xerencia da 2003 casa. Tuvo que ser aí moi pouco despois, sabe? Pero sabías levar un ano ou algo así. Por 2004, 2005, por aí. Debe ser. E en aquel momento estaban os blogs, estaban super de moda, e viñemos aquí un grupo de blogueiros, ¿no? Xa me acordo. Sí, que estábamos aí, que estaba... Nunha mesa longa, que estaba Arguiñano tamén, que estaba Arguiñano asustado, porque facíamos un ruido absolutamente improcedente. Coincidiu que estaba comendo Carlos Arguiñano. Estaba asustado. Sí, estaba asustado. E Pepe empezounos a sacar de comer. E hai un momento que dixo para él, non nos dixo para nós, dixo para él, empezou a cebarnos, empezou a sacar platos aí, platos. De repente dixo, pero dixo para él, dixo. E logo din que neste sitio se pasa fame. Que era un pouco a mentalidade que había no inicio desa nova gastronomía, non? De que o tópico, o estereotipo de que era sitio nos que se pasaba fame. Eu nunca pasei fame nun sitio destes, salvo en algún sitio malo, pero nunca se pasou, non? Pero había moita xente que tiña esa idea, e ainda ten hoxe en día algunha xente, pero cambiou mogollón. Por eso decía que eu destaco eso, que realmente, que estamos falando destes cambios. A sociedade foi a que cambiou moitísimo. A ver, a sociedade foi a que cambiou, é verdade, pero que tipo xeches algo diante diferente? Vale, sí. Sen iso non saberían se lles gusta. Sí, pero sí. E ti lembra, claro, despois, encima el colle unha casa asentada, que xa tiña daquela unha estrella Michelin e que se mantivo de maneira permanente. E de repente, eu supoño que teus pais, bueno, estou inche decir, que cando había xente que lle decía teu fillo vai destruir todo o que fixestes, Sí.
isto aquí xa non se come como antes, sí ou non? Sí. Dixo incluso no ano 2003 o director do banco onde eu fun a pedir o crédito e que me denegou. Porque non confiou no proxecto. Justamente porque a frase era... Esa tamén outra Ese é como un profe, o que decirlles, toma. Sí, acórdome. É que esta frase vas a destruir todo o que teu fai fixo. O sea, o dixo o director do banco, non podo decir eso banco, porque non pone ben, pero o banco co que vaimos traballado durante toda a vida, se me denegou ese crédito. Aí foi o principio do meu fracaso, que logo solventei. Pero aí sí que me vin decir, boom, porque eu había empezado a obra, pero claro, eu estaba seguro, con todo isto, eche o banco, hipoteco, con a propiedad, e dame a pasta seguro, entón estaba tan tranquilo que eu empecéi esa obra, primeiro antes, entón era o bloque de cociña ese, eran 26.000 euros. O sea, falo 2003. O techo Viarén, pois eran por aí ou un pouco máis. Todas as madeiras, todo, o sea, decir, a inversión total desto eran 280.000 ou cousa así no ano 2003, que era unha pasta increíble. Entonces, pero deses 280 eu xa había adiantado, ou me habían adiantado por amistade, pois igual 200.000, que 200.000 era tal. Entonces, cando chego ao banco co título de propiedad, ¿no? E me denega ese crédito dicindo porque vas destruir todo o que teu pai fixo. ¿Sabes? Entonces eso foi como, boom, o sea, esa frase que había escoitado non sei cantas veces, porque a verdad que había escoitado xa máis veces, escoitala ese día cando che din que non te damos o crédito, a pesar de que eu levaba o título de propiedad. Digo, pero si isto vale máis do que estou pedindo. Como reaccionou teu pai cando escoitou iso? Bueno, no, eu cando eu asumo que eu teño que coller isto, eu non lle expliquei a meu pai o problema, busquei a solución. O sea, sabes, antes de contarlle nada, dixe, no, o sea, porque non quería decir, se lle conto o problema, para que me axude? Non quero, o sea, pode ser, se eu decidín coller isto e dar un cambio en xiro e tal, teño que asumir de principio a fin todo. Entonces busquei unha solución antes de contarlle, e logo contei yo. Pero refírome tamén, cando recibía esas críticas, cando recibía esas advertencias de falta de confianza en ti, o seu propio fillo, el tiña os seus propios medos, ou el era capaz de decir, eu sei que Pepe non se equivoca? No, o sea, el tiña os seus medos, pero tamén tiña a confianza. O sea, eu sempre digo isto, eu son quen son gracias a que me deixaron ser, que non é fácil, E tamén digo, moitísimas veces digo que demostrei ser un cociñeiro, o sea, incluso, bueno, podemos decir que a par ou superar o que antes había, pero como pai ainda non sei, porque eles foron realmente exemplares en ese ser capaz de asumir esas críticas e así a todo seguir dándome a confianza, que isto é máis difícil, A confianza se dá cando erras, non cando tes un éxito. Cando tes un éxito, aquí isto é o máis habitual. Que ben, e tes parabéns, aplausos, bicos, apertas por todos os lados, non? Pero creo que a confianza hai que dala cando erras, e isto sí que son cousas que vas aprendendo. Aquí, o meu equipo, sabes, pasoume veces de alguén fallar, eu decir, si que eres capaz de facelo. Non cando fai xa está demostrado, senón que, decir, tens que facelo ben porque sei que eres capaz. Eso é demostrar a confianza. E aí teño que decir que meu pai e miña nai sempre... E hai unha cousa, cando ocurre eso, unha cousa que eu aprendín é que hai que facer xestos para dar esa confianza. É dicir, non vale solo con que estou ao teu lado, non? Tens que facelo visible. É dicir, cando unha persoa de repente ten un problema como ese, é dicir, ou de repente sufre unha situación de fracaso ou un problema desos, non só se trata de decir, non, xa estou, porque hai moita xente que sigue, non? Sino que hai que facer un pequeno xesto de estou contigo, porque senón a xente a veces non o entende. E temos que ser persoas, as persoas nos comunicamos, temos que transmitirlo. Entonces, non só hai que dar a confianza, sino que eu creo que moitas veces hai que poder saber como transmitila. E a veces se transmite simplemente dando unha palmada, a veces dicindo unha frase, ou facendo algo así. Non é un comunicador verbal.
un comunicador hasta corporal. E xestual. Xa dixo, bueno, eu xesticulo moito. Pues Todo complementa. Sería italiano. Pero tes toda razón. O sea, estar eso de frente e dicirlle moi ben, si eu creo que eres capaz de facelo, é unha forma, pero acercarte e dicirlle, a ver, vamos a ver, é solo este xesto a veces de, a ver, vamos a ver, non sei que. Cambia totalmente, que tipo de traballas, eu tamén traballo con equipos, non? Nos equipos moitas veces, cando traballamos a contrarreloxo, por exemplo, facendo exposicións, non? É dicir, que traballas con equipos moi complexos e sempre traballas con días de peche, con un montón de problemas que salen polo medio, e vívense moitísimas situacións moi tensonantes, que supoño que na cociña pasa igual, porque hai imprevistos, continuos e situacións. Xestionar esa tensión dese momento tamén é moi determinante, dicir, tes dúas formas de facelo, ou salir mal ou ser capaz de involucrar a xente no problema e traer con confianza. Con independencia de que despois, cando remata a situación, se analice e se mira. Hai dous formas de ser líder. Por C ou por C, por carisma ou por carácter. Sí. Vale? É mellor por carisma. Sí. Practícase máis por carácter. É dicir, me cago en guapo, ¿no? Pero é mellor por carisma, porque entonces te siguen. A outra te obedecen. E ahora que falabades dos xestos, non sei, a importancia que non lle dábamos posiblemente a tocarnos ata que nos dixeron non vos podedes tocar. Non vos podedes tocar. Eu pasino moi mal tamén, porque eu tamén son de proximidade, de xestos. E que se transmite moitas cousas a través da pel. Sí. E eu creo que nos amputaron aí un anaco de vida. E non es consciente tampouco deso hasta o momento no que desaparece. É dicir, hasta o momento de que volves a abrazar e te das conta do importante que é un abrazo, non? Por exemplo, hai ahora un debate, moita xente que decía que, por exemplo, hai a cultura de dar sempre dar dos bicos, claro, que se vas a Italia ou a Francia, moito peor ainda. Sí, depende. É moito peor, non? Entón, a xente dice, bueno, menos mal a ver se non volvemos a esa cultura. Podo entender eso, dice que a esa xente que resulta desagradable. Pero mentres de alguna forma nos sigamos tocando, o mundo será un pouco máis humano. Sí. Porque tocar é demostrar un límite, unha confianza. É certo que a veces nun encontro profesional non sei canto compete, pero tocar é romper un xeo. É dicir, vale, polo menos estamos dispostos a algo, non? É dicir, ao que sexa. E eu botaba moitísimo menos o tema de tocar. Igual que ver as bocas, porque hai moita poesía co tema dos ollos, non? É dicir, os ollos que expresivos son os ollos. Os mascarillas. Non son nada expresivos. Por si mesmo, Conclusión, nada. É dicir, cando estás en un auditorio que ves 100 persoas con ollos e dices, non teño nin idea do que está pensando esta xente, non? É dicir, o que é expresivo é o resto, non? Toda a combinación. Sí. Cando decía Manuel, que ao final non teño hobbies porque dos meus hobbies acabo facendo traballos. E cando falabades do encontro que tiñas aquí, que te viches aquí con blogueiros, do blogomillo e tal, é que ahora mismo eu creo que Capítulo Cero pode ser o blog en activo máis antigo, o decano de Galicia. Sí, eso de decano sona como moi serio, pero sí, creo que é máis activo en galego. Aguantas, eu escoito tamén moito, o sea, isto moitas veces aquí da miña casa. O decano, Das estrelas tamén, o restaurante decano de Estrela Michelin en Galicia, non? Sí. Claro, decano quero dicir, sona como moi serio. Sona como moi bello. Sí, absolutamente. Si, o máis antigo, que pasa é que en España dos gastronómicos non estou seguro se o primeiro ou o segundo. Dos blogs gastronómicos. Aí foches un visionario. Sí. Porque non era un momento ainda de eclosión, dese tipo de forma de comunicación nova. Sabedes que os referentes deixan unha pregunta, a vos pedireivos despois tamén que deixedes unha pregunta que sexa completamente, non vos vou decir quen son os seguintes referentes. Ten que ser unha pregunta que valga para calquera, pero ahora teño que decirvos cales foron as preguntas que deixaron os anteriores referentes para vos. Que non sabían que éramos nós. Que non sabían que erades vos. Entonces, estiveron Melania Freire e Pepe Barro. Nun obradoiro fai uns cantos anos, o artista que era Matías Costa veunos a preguntar cales eran os medos ou as dúbidas que nos levaban a crear. El decía que solo había unha ou dúas como máximo, que calquera cousa, si tendías como fíos entre os proxectos que ibas facendo, ao final aparecía unha única dúbida ou un único medo. Quería saber cal é o voso.
Sí, por exemplo, por exemplo, cando na miña última novela, en Nus, é unha novela que peguei un cambio con respecto ás anteriores e os cambios sempre crean algo de tensión, porque quería facer unha novela que me saíse da miña zona de confort e, por exemplo, unha novela na que hai moitísimo sexo. Pero eu nunca escribira de sexo. Ademais, había outro factor, que tampouco hai un vocabulario galego para o sexo demasiado, non temos uns referentes literarios que aborden a literatura erótica ou a novela erótica en galego demasiado. Entonces eu lembraba moito que cando Blanco Amor fixo a Esmorga, el dixo que non tiña as palabras para poder facela e pasou como 6 ou 7 anos falando con un montón de xente en Bos Aires, el, con galegos emigrados ali, intentando coller as palabras para poder escribir a Esmorga, porque non estaba a linguaxe literaria que el quería crear. Entón, nesta novela, eu tiña como unhas 11 ou 12 escenas de sexo, era este sexo, pero en galego eu non lera esas escenas. É dicir, as miñas referencias para ese tipo de escenas estaban en castelán ou en inglés. Entón, tiña un medo moi grande a facelo ridículo, a non entender o ton no que podía escribir, sobre todo máis cando o protagonista a que non se entendera. Non? E despois porque ademais a literatura galega é unha literatura na que non se abordan eses temas habitualmente. Entón, tiña bastante medo a que soase cursi, a que soase extraño. Por outro lado, o protagonista era un pijo, entonces os pijos non falan en galego. Entonces era artificio, era como doble morta mortal, ¿no? Era unha persoa en primeira persona que sabes que nesa época, nos anos 80, non falaría en galego, falando de sexo en galego. Entonces non tiñas palabras. Quería escribir algo para o que non existían palabras. Entonces diñe moitísimas voltas, funcionou ben ao final, pero o proceso estuve tentado varias veces de dicir, para que me meto nesto? E dicir, para que me meto nesto? Porque non teño nada claro. Que sexa un pijo asexual e castelanfalante e acabamos con isto de unha vez. Quítame de problemas. Claro, é dicir, como me meto? Porque non sabía moi ben como o lector podía recibir todo eso e se podía resultar artificioso. E claro, a literatura pode ser artificiosa, pero con sexo é máis artificiosa. Si sale mal, sale tremendamente mal. Sabes que pasa? Que eu sempre dixen que é moi distinto a nosa actividade respecto ao de escribir un libro ou editar un disco, porque eso se queda. É dicir, entonces esos medos para mí son menores, porque os meus platos, o sea, a cociña é tan rápida como efímera, como cambiante, ¿no? É dicir, eu o prato o termino agora, os 5 minutos pode estar facendo o mismo, rectificando cousas, pode estar cambiando. Entonces, o sea, eu tería medo a facer algo que perdurase e se quedase aí, que non podes tocar despois, como ese libro. É dicir, ti logo ese libro podes despois tratar de explicar, entendiche mal, contache non sei que, pero o dito está dito, o escrito está escrito, e queda aí, non? A outra pregunta de Pepe Barro. Eu quizás, como levo 2 anos que volvín a vivir na vila onde nacín e onde me criei, pois eu casi preguntaría pois se realmente para vos o lugar onde vos criáchedes, onde botáchedes a infancia e a mocedade, pois ten un peso aínda nas vosas vidas, se ten un significado. No meu caso, creo que sí, que o ten, non? Síntome, é unha sensación un pouco extraña, porque eu me sinto moi anclado a miña comarca. É dicir, son da miña vila, pero a miña comarca é o Arbanza, pero síntome moi anclado porque eu viví na miña vila, pero fui ao colexio a outro lugar, a outra parroquia, a unha parroquia de Ribeira, Oleiros, non na Pobra. Entonces eu non tiña amigos na Pobra. E aos 14 anos me fun para Madrid. Entonces, na adolescencia, tampouco teño amigos na Pobra. Entonces, teño unha idea, meus pais viven na Pobra, teño conocidos algún amigo na Pobra, pero un lugar no que teño espacio cultural e as miñas referencias, o meu paisaxe, é dicir, eu sempre digo o meu paisaxe, a miña alma, se está en algún sitio, está nos Chavos do Barbanza, na zona alta do Barbanza, nesa meseta chaira con toxo e dólmenes, a miña alma está aí arriba. Entonces, pero non teño as persoas. As miñas persoas están noutro lugar. Entón, teño unha sensación como moi extraña. Ese é o meu mundo, é onde me identifico, se me preguntas, escribo, penso sobre ese lugar, pero ao mesmo tempo teño un certo desarraigo con respecto ao lugar do que eu me sinto.
Porque ao final a túa patria son as persoas. De hai quen día que a infancia tamén é infancia, pero sobre todo as patrias, a patria é a xente que te rodea. E a xente que me rodea está moi sitios moi distintos. O que pasa é que, claro, que a miña actividade é moi distinta, porque justamente a actividade de cociña marca, o sea, en donde eres, en donde estás, eso é o que de verdad marca e condiciona a miña actividade. Entonces, canto, o sea, se a pregunta era canto condiciona todo. Todo, pero non é que te condicione, é o que te distingue. Sabes, porque condicionar sona a que... Pode ser negativo. Exacto. Sí, no, pero o que te identifica. O que identifica, o que te distingue. O sea, as cociñas, as técnicas son universales. O sea, as despensas son as que son particulares. ¿Sabes? Que me trouxestes? Contame desta pedra, Manu. Ben, pois esta pedra, a ver, isto é un pouco extraño, non? Pero este é un obxecto que está moi presente nas miñas casas. Sempre teño unha pedra de seixo. Este seixo, ademais, ven dun lugar especial de Adai, en Lugo. E sempre teño seixo porque por un motivo, porque me gusta moito o que seixo representa. O seixo é o vínculo máis directo que temos, cultural, cos nosos devanceiros máis antigos. É dicir, cando se escava unha mámoa do Neolítico, é dicir, de hai 5.000 anos, 5.500 anos, é unha cousa increíble que cando se escava a coiraza de pedras que recubre a mámoa, na banda oriental, na banda do leste, na banda na que nace o sol, está toda chea destas pedras. E desde aquela, en todos os umbrais e moitos dinteis de Galicia, nos castros, pero en todas as casas de labranza, hai un seixo posto na porta. É dicir, seguimos facendo o mesmo desde hai 5.500 anos. E por qué? Porque esta é unha pedra que ten un valor simbólico moi importante. Esta pedra, cando as nais querían seguir dando leite, se lle secaba o leite, puñan esta pedra entre os peitos para provocar ter máis leite e seguir dando leite. Cando tiñas unha ferida, puña esta pedra para que a pedra te curase a ferida. É unha especie de símbolo generador, de símbolo que protexe e que crea vida, non? Entón, me gusta ese vínculo. E despois, por outro detalle, que é moi galego. É dicir, eu divírtome moito cando vou polas aldeas e vexo a xente como eu ten un pedazo pedrolo de seixo na pedra, na porta, non? E pregúntelle, e por que tes ese seixo? Entón, a resposta é sempre igual. Ai, non sei, estaba aí. Nunca hai ninguén que te explique por que ten o seixo ali. Nunca. Non sei, estaba ali, xa estaba antes. Si podemos ser evasivos. Para que imos dar nunca detalles? ninguén te explica o segredo, non? E unha das cousas máis fermosas que ten a nosa cultura, o amor por estas pedras que prácticamente non está ni siquiera por escrito. Entón, é un pouco como son eu. É dicir, fago cousas, pero gústame un pouco falar de mí mesmo. Incluso en este tipo de programas, entonces o seixo me axuda a dar unha forma a embaballar con cousas e despistar e non poder falar de mí mesmo. Bueno, se fuches moi generoso. Sí, máis do que contas. Eu creo que falou bastante Obelis levaba tamén unha pedra... Sí, ele era granito bretón. E tampouco sabía por qué. Era como, non, tampouco sabía por qué. Claro, entonces, isto le vamos facendo calándonos por qué. Desde aí, eu seguro que se fóramos ao Neolítico e lle preguntáramos aos señores que estaban facendo unha mama, por que polledes todas as pedras de seixo? Estaban aquí ao lado, cabrón. É dicir, nunca hai ninguén que te explique por qué. Sempre se fixo pero todos así. o facemos, non? E ten ese fondo simbólico tan importante. Que guai, que historia tan bonita. E ti cantas guitarras, tes, Pepe? Unhas cuantas. Unhas cuantas. Cal nos trouxeches hoxe? Unhas cuantas. Isto é unha acústica, isto é unha... É unha acústica, é unha Collins, é un luthier californiano que morreu fai pouco. Bueno, claro, entonces xa sabes que cando morres danche moito máis valor a todo. No, pero xa era un gran luthier, pero ahora, bueno, se revalorizaron porque el morreu, esta é de cando el vivía, que es facía e linda. Entonces, pero bueno, no, o sea, non dame igual ese valor, ¿no? Pero antes que estábamos falando dos referentes, dos profesores que decían que, o sea, igual os seguías como por oposición, vale, pues vou vos contar unha anécdota que antes dixe que iba a contar e que non contei logo, que foi o meu profesor de música cando estudiábamos, cando éramos chavales, ¿no? Que chamábase Simón, era casi cego, no, digo casi cego, veía un pouquiño, pero moi pouquiño.
chegábamos a, non sei se era sexto ou quinto, o curso en donde era ou tocar laúd, guitarra ou bandurria, el te collía as mans e te tocaba as mans, porque era así, estaba así, decía, as túas mans son para... Me dixo, vas a tocar bandurria. No, eu quero tocar guitarra. E dices, no, tú vas a tocar bandurria, pues tienes mans, no, eu quero tocar guitarra. Entonces, no, bandurria. Entonces dice, mira, asumo unha cousa, vou a tocar os dous instrumentos á vez, en o que mellor nota saque, a partir de aí sigo con el. Bo negociador. Sí, entonces el dixo, non podes facer dous á vez, porque seguro que un, o sea, non vas a dedicar. E digo, no, eu comprometo a facer dous, ben. Entonces tiña tantas ganas que eu aplicábame en bandurria, e sacaba moi boas notas en bandurria, pero en guitarra mellores, porque eu quería tocar a guitarra. Foi por oposición. A lo que decíamos, ¿sabes? Ah, no. Eu sí. ¿Cómo que no? É por empeño. É por empeño. A mí Sujétame el cubata. Sujétame el cubata, tal cual. A mí encantaríame rematar os referentes cos acordes de Pepe Solla, pero antes, eu quero saber que tal lo pasastes. Moi ben. Pues mira, vouche tratar de ser gráfico. Se me fixo moi corto, necesitamos unha oriña máis, polo menos, para seguir charlando así tan a gusto. E a mí tamén me pasou. De feito, creo que hai que propoñer que nos seguintes referentes de next season haxa unha prolongación disto, porque quedaron un montón de temas que tratar. Eu creo que sí. Hai que facer un refelongas. Veña, que temos con nome. Creo que Manuel pasou tan ben, se emocionou tanto que vai a cantar mentras eu toco. Manuel. Creo que sí. No, non creo que vamos a chegar ali, porque o máis que me podría cantarse igual alguna panxoliña, non? E de verdade non queredes ver eso. Por que non? Ninguén quere ver eso. Home, podemos petalo en YouTube. Eu quero agradecervos aos dous os generosos que fostes, o moito que vos espistes, todo o que contastes e o ben que o pasamos. Así que moitísimas grazas aos dous e a ti ademais por facernos de anfitrión e agora de ambientador musical. Vamos a escoitalo.